meus amigos, de Tui, das Escoliñas, do Crada, das Escoliñas. Ai, que contento estou de olharvos. Sabedes quen son, é a verdade, o señor Apalpador, o ser máxico do Nadal, que baixaba castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame. Que antes había moita fame neste país, eh? Escoitade, en Courel Apalpador, nos Ancares chamábame Apalpabardigas, porque apalpaba bardiguiñas. E nas montañas de Ourense, señor Pandigueiro, e hoxe traigo pa vós unha petición. Por favor, niñas e neniños de Tui, niñas do río Miño, agasallade verbas, lingua, chea de vida, agasallade fermosísimas verbas como teixo, aciñeira, buxo, bidueira, como chuvia, como nevoeiro, como néboa, como río, regato, ferventa. E dadelle vida esas verbas, coidando a terra. Por favor, comede san, cada un que poña man na súa barriga decide comigo. A palpa barriga son, a palpo a barriga camiña man. E traio castañas asadas, as nenas e nenos que comen san. Moita froita, ameixa, cereixa, mazá, moito caldiño, moita verdura, leituga, cenoura, moito leite das gandeiras do país. E como non, os contos alimentan. E aí vai un conto do río Miño, sabedes, aquí. E os contos das árbores e da auga. E en principio éramos nós as árbores e o río. Nós éramos fortes, o río era libre, nós convivíamos cos humanos que chegaron onde nós. Eles abrazábanos e bañábanse dentro de nós, como xaces e xacios. Pero un día, algún humano esqueceu e queimou-nos e ensuciou o río e talou as árbores e contaminou todo. E as árbores choramos e fixemos charcos, fixemos chuvia, fixemos auga. E unha neniña de Tui ficou dormidinha debaixo dun árbore a carón do río Miño, neste paseo tan fermoso que tedes. E o río e o árbore entrou no seu corazón e cando despertou decidiu plantarse, ser árbore e ser río, ser xace e ser freixo, salgueiro, bidueira. E cando todo o mundo estaba plantado, sabedes que aconteceu? Que todo o mundo decidiu, mirade, ollade, esa nena está plantada. Pois todo o mundo decidiu plantarse. Así que, por favor, plantádevos en contra das guerras, en contra das injustizas, do racismo, da xenofobia. Plantádevos en contra do cambio climático, dos incendios. E, por favor, que queredes outro agasallo, que estou nollando, sabedes? Pois vou agasallar o maior tesouro que hai no mundo, que é a música. E por aí ven o grande Bardo Abelardo, ser bando borreiro. Espertate que na auga que naceu na montaña, esperta con este canto que che canta o ser humano. Esperta como fai o atai no verde da súa naiana, esperta como fai o paxaro tras despertar o mariano. Esperta, pequena auga, que unha historia tes para contar. Esperta porque a terra tes que ensinarnos a amar. Neniñas e neniños de Tui, amade a terra, amade os ríos e sobre todo, bo Nadal e feliz Aninovo. Imos, ca música a outra parte.